Para os barcos, sobre todo, facíase pino e carballo. Eran os grandes árboles que se utilizaban para a construción de barcos. O carballo, para o que é o tema das partes fortes do barco, se dicía a quilla, a roda e o codaste, e despois, sobre todo, que son as cuadernas, as costelas do barco, non? Para facer a parte máis dura, por decirlo de alguma maneira, o que máis soportaba do proceso de construción, e despois o pino, para o que son os lances, os bordos de todo o que é o barco, non? E despois, claro, nós falamos moitas veces aquí de sostenibilidade, non? De economía circular. Entón, todo iso tamén levanos a pensar, decir, como facían cando se iba a facer un barco, como iban ao monte, non? Pois un pouco iban ao monte a seleccionar exclusivamente aqueles árboles que lle facían falta para facer o barco que tiñan encargado. Dicir, non iban a facer unha tala indiscriminada, eles iban a seleccionar eses barcos que xa lle daban como as formas, non? Esas curvaturas que podía ter eses árboles necesarias para o barco que se quería construir. Incluso había especialistas, persoas que traballaban para os distintos asteleiros que eran os que iban a seleccionar ese tipo de madeira, que chamábanlle os fragueiros. Os fragueiros eran os que iban ao monte pois, a seleccionar ese tipo de árboles tan necesarios para a construción do barco que se quería facer. Despois, traían esa madeira, dependendo se era o carballo, que sí que necesitaba un pouquiño máis de curación na auga, non? Para quitarlle toda esa savia que traían do monte, e o pino, pero o pino parece que xa non tiña tanto proceso de curación, é unha madeira que rapidamente se fai un lavado, un secado e que xa se pode utilizar directamente. Non? Bueno, entón, o proceso de curación do carballo podían ter a mellor na auga ou na zona intermareal, porque aquí é unha zona de subida e baixada de marea, non? Había cada 6 horas ou cada 8 horas pois estaban en agua, ou cada 8 horas pois estaban en seco, non? Porque había ese proceso de marea para ese proceso de curación. Entón, bueno, pois rapidamente se poñían a construir o barco, as partes tan máis importantes do barco, que eran a quilla, a roda e o codaste, depende tamén do tamaño do barco que se quería facer, e a partir de aí, bueno, pois aí iban facendo que eran as formas dese barco, a fasquía dese barco que querían construir. Despois, para o tema dos asteleiros, porque hai que pensar tamén que estas construcións facían eles mesmos. É dicir, no ano 42 non veu ningún arquitecto aquí a diseñar este tipo de construción. É dicir, eran eles mesmos os que facían o que é o diseño e a forma do propio asteleiro, non? Entón, claro, é moi bonito pensar, non? Que xente que moitas veces que non tuvo estudios de arquitectura era capaz de levantar este tipo de estruturas. E xente que non eran enxeñeiros navais e facían os barcos, que ainda hai barcos desde o ano 1916 navegando pola nosa ría. Non? Entón, ese é un pouco o valor que tuveron esta xente pois, para manterse ao longo do tempo no proceso de construción de barcos e mantemento deste tipo de estruturas. Despois, as madeiras que se utilizaban aquí neste tipo de construción era sobre todo eucalipto, porque eran os tipos de árboles que lle daban a longitude necesaria tanto para a altura como para o ancho, que necesitaban uns troncos dun porte interesante ou con unhas medidas necesarias para facer todo isto, e despois nos interiores pasaban xa a ser o pino, o que se utilizaba xa no que era o pino.